Yolanda Castaño. Cando deixo de ser flor, molesto, pero duro era ser o infatigablemente aciago. Que eu contraese algunha seria doenza favorecería grandemente a miña obra literaria. Como non teña traballo, marcho para Las Vegas. Nos Estados Unidos son máis guapa que en ningún sitio. Pero teño sido agre pretenciosa. Teño sorrido por interese propia, axetreada capitalista sexy. Compensei polos meus días de impotencia. Ser é o difícil. Cando falei, só contemplaron os meus labios. Se me tomo un descanso, iso fará mi responsable. Se son vulnerable, serei pisoteada. Se me fosen peor as cousas, quereríadesme máis. Unha profusa navalla é o proxecto de identidade. Un reiseñor mecánico á tarde. Tanto souvenir acabará con Notre Dame. Onde estabas cando te necesitei?